A conmemoración do Día Mundial da Auga tivo como escenario principal en Pontevedra o Río dos Gafos. Co gallo desta efeméride, 200 alumnos dos institutos da cidade desembarcaron na zona. Estivemos polo río Gafos recollendo a basura que había, as bolsas e así. O grupo percorreu varios treitos do trazado do río recollendo o lixo na súa contorna. O tempo atendían as explicacións das persoas que mellor coñecen este espazo, os voluntarios de Vai polo Río. Un río é unha riqueza que non se pode perder, non? E entonces, o feito de estar aquí queremos pensar que é un aviso un pouco para a sociedade. Non só polo que facemos, sino porque somos como os defensores, como esa parte que dice hasta aquí hemos llegado, pero máis non se pode facer. E esta colaboración cos institutos nos parece fabulosa porque eles realmente se implicaron hoxe a recoller. A actividade rematou na contorna do muiño de Ponte Boleira. Ali o alumnado plantou varios carballos para poboar a zona con árbores autóctonas. Plantar ademais árbores que non é que mercáramos para este día, senón árbores que foron tratando, que foron cuidando e que foron cultivando os rapaces e rapazas nos diferentes institutos de Pontevedra, carballos concretamente, e que hoxe, aproveitando este día, decidimos plantar aquí no entorno do Río dos Gafos. Todas as partes coincidiron a hora de sinalar a importancia de actividades como esta, que poñen de fronte a rapazada cos efectos máis negativos da pegada do ser humano na natureza. É que é un mundo onde vamos a vivir a futuro e pois non é plan de estropealo.